Xa está por aquí Nusca Chousa. Que tal, Nusca? Moi boas tardes. Xa está por aquí, que se chegou con toda a gana. Aí é, Moi boa tarde. xa imos abrir a horta de par en par. Pero a ver, cantas consultas e dúbidas se produciron que, bueno... Moitas, esta semana, que tal, Iago? Moi ben, moi ben. Que vexo a Iago, como se recupera a marchas forzadas e non pode estar máis feliz. Iago, estás pachuchiño logo. Sí, un pouquiño, pero estamos no tempo, non? De estalo. Estamos no tempo, eu tamén teño a voz, non sei se me ides a notar que falo un pouquiño polo nariz, pero é polo polen dos pinos. Aí sí. Pásame todos os anos, hasta que o corpo non se me habitúa ao polen dos pinos, cando empeza a haber polen pejado nas ventanas, a min atasca. E co dos castiñeiros tamén che pasa? Non, solo co dos pinos, solo, sí. Pero bueno... A primavera, que xa está aí, xa está. Xa temos a porta, sí. Ou seja, a primavera que a nos caltera tamén. Tamén. Pois que teño unha planta na casa esta que dá unhas flores chulísimas, unha orquídea. A orquídea? E está dando agora unhas flores fermosísimas. Fermosísimas. Telo nun sitio privilegiado, nunca a cambies de sitio. Está nun salón, pero dalle luz, claro, no lado da ventana. Cando unha orquídea está bonita, non hai que cambiar nunca de sitio, porque tan pronto como a cambias ponse triste, ao mellor deixache de botar flores. Así que... Xa de vanos, ademais, vainas perdendo cando pasa a primavera, e despois saca tallos novos. Que bonita. Eu son confiesa a asesina de orquídeas número 1. Moi ben. Non teño sitio na casa axeitado para elas. Que din os nosos ointes? A ver, que nos contan? Pois mira, comezamos por aquí preguntándonos, quería saber ata cando se poden plantar as cebolas, unha pregunta que nos manda Magdalena. O que pasa que as cebolas estamos ahora mismo nun limbo, porque para a cebola do inverno é tardísimo, e para a cebola do verán, para plantar o cebolo, é moi cedo, considero eu, en ningún sitio de Galicia, porque... o cebolo empezas a plantar hasta abril, nada. Sempre se dixo que ou se compra en San Marcos ou se compra na Pascua en Padrón. Entón, hasta esas fechas, ainda é moi cedo para plantar o cebolo, porque ainda esperamos frío, esperamos chuvias, e o ceboliño, cando é novo, é moi delicadiño. Entón, ten que esperar un mes, polo menos. Por aquí dignos, as patacas é necesario regalas? Teño escoitado que con este clima tan cambiante é case obrigatorio botarlle sulfato de cobre. Vivo no Morrazo. As patatas é complicadísimo cada vez sacalas adiante dunha maneira sin botarlle nada. O sea, casi imposible. Regalas nunca na vida, porque ademais o que queremos da pataca é o tubérculo. Plántelo no verán, plántelo no inverno, nunca se rejan. Agora, cobre, pois posiblemente si queres atallar algúns dos problemas que vai a ter a pataca, que pode ser mildio, ou oidio polvoroso, ou calquera outro tipo de problema que teña. Co cobre ao mellor xa zafas, pero temos tamén unha herbiña que se chama cola de cabalo, que ao mellor que nos axudaría dun xeito máis ecológico no cuidado das patacas. Por aquí, dinos Mercedes de Pontevedra, eu teño bastantes froitais, e a miña pregunta é a seguinte: é necesario botar pasta cicatrizante a todos os cortes da poda? Moitas grazas polos teus consellos. Mira, o da pasta cicatrizante é algo, como comprenderedes, máis moderno, que é de toda a vida, pero porque antes non se lle botaba. O que pasa é que o clima, ao cambiar, tamén temos outro tipo de patógenos e de virus e de hongos que lle poden atacar cando facemos cortes, que é por onde entran os problemas nos árboles. É necesario? Non, nin é recomendable. A todas, digo. Si pasa, pois, imagínate o tamaño dun yogur. Xa que os yogures estábamos aí da preferencia de tal. Pois máis ou menos, se é ese ancho, pois posiblemente llevería ben a pasta cicatrizante, pero se o árbol cicatrice por sí e facemos a poda ca luna cando non estea de forza, o sea, que non esea nin luna chea, nin luna creciente, se o facemos en luna nova e lle facemos caso, o árbol non vai a sangrar e ao non estar húmedo vai a cicatrizar el máis en por el, que sería o ideal. Agora, se eu faço unha poda drástica de un árbol, pois sí que deberías de botarlle algo. Non necesariamente pasta cicatrizante da compra, que hai unha maneira moi chula de facela na casa con cousas da casa, que tamén podería valer, pero sí que ao mellor é aconsellable tapalo un pouquiño, para que non sangre. Estupendo. Pois seguimos respondendo ás dúbidas que teñen os ointes, que non son poucas, Iago.
Por aquí dinos, o abono, humus, compost, pode botarse por enriba da terra unha vez plantado? Abono, humus e compost son tres cousas diferentes, co cal habría que separar cada unha delas. Si falamos, como é? Abono? Humus ou compost? Sí. O compost sempre é bo botalo en calquera momento, xusto na plantación, porque o compost non é un abono, é un fertilizante, é unha maneira de fertilizar a terra para que estea activa e que as plantas se desarrollen ben. O humus, supoño que fala do humus de lombriz, sí que é máis como un abono. Entón, estaría ben botarlo, pois, ao principio, cando plantamos a planta, cando xa leva un mes plantada, de vez en cando, pois, aos frutales unha vez ao mes, ou así, e sobre todo cando están ca floración, porque ya hai que axudar dunha maneira extra. E o abono, realmente, é aportarlle nutrientes que lle falten á terra, que pode ser tamén de maneira natural, botándolle, pois, esterco, non? E iso sempre é un mes antes, polo menos, da plantación anterior, hai que anticipar, para que dé a tempo que se descompoña, que a materia se desfaja un pouquiño e que haga os bichiños necesarios que son os que van a aportarlle energía ás plantas, non o abono directamente, senón os microorganismos que descompoñen o abono e transforman o abono en outra cousa que as plantas lle é asumible para absorber. Estupendo, canto aprendemos coa túa sección, non, Óscar? Pois moitísimas, eu encantada de dicir, e mira, cando me preguntan así algo que sei, estou encantadísima de la vida, porque claro, digo con naturalidade. E cando non, pois E cando non, encantada tamén, porque é unha maneira tamén de aprender eu, porque se non, a mellor nunca me plantearía esa cuestión, porque como non teño eu ese problema, ou non teño ese tipo de árbol, ou non teño ese do que me preguntan, o que teño que, porque eu sou moi curiosa, e se me preguntan algo que non sei, aínda que só lo sei por orgullo, dame que es moi de experimentar tamén ti, non? Sí, te gusta explorar, os resultados. Antes de dicir, isto é así, teño que experimentalo eu non unha vez, senón unha, dúas, tres, catro, mirar como é, antes de eu dicirlo ao mundo, pois mira, isto é así. Máis cousiñas hai por aí, non, Iago? Sí, dinos por aquí, Mari de Xuño, quería saber se esta erva, que nos achega unha fotiño, serve para facer algún tipo de xurro, xa que me nace moito pola leira. Mando fotos. Mira, esta realmente para facer xurro purín, non? Sí. Sí, frase que traduciron, querido Iago. Chámase jardalobos. Jardalobo, gardabobo, candelaria ou candeloria ou luminaria tamén. E chámase así porque, mira, é moi peluda. As follas, de feito, son tan peludas que se usaban secas, siguen mantendo os peliños, é como unha tela. Entón, enrollábase e usábase pos candiles, antes. E chámase jardalobo ou jardalobos ou luminaria porque cando os pastores dormían cas ovellas no monte, non? Esa usábana, por si viñan lobos, encendíana como unha especie de antorcha. Entón, facíanlle lume ao lobo para escapar. Por iso se chama así jardalobos ou jardabobos, candelaria, candeloria. É unha das plantas que se pon tamén nas ervas de San Juan. Pero que eu sepa non ten ningún valor para facer puríns. O que si atribúñenselle, por exemplo, propiedades mágicas, sabes, destas que son así como misteriosas do alén, e por iso se usa na erva de San Juan. E as súas flores, que mira, que bota unha vara floral cunhas flores amarillas, usábanse para teñir, o sea, que ten un color, un pigmento amarillo que é difícil de conseguir para teñir, e esta planta ten eso, incluso para teñir pelos claros, para teñilos de rubio, e prendas de roupa, é así. Pero para purín, que lo que... Pero para purín non. E todas estas cousiñas que nos contaches dos lobos, eso vivíchelo ti ou non, é unha cousa non, mira, é máis ben por zonas. A zona, por exemplo, máis como de Lalín, Esteiro, máis do monte, onde hai moitísimas aldeas que se chaman Foxo de Raposo, sabes, Foxo ou Foxo, como se chaman? Que hai 4 ou 5 e son todas seguidas e chamanse Foxos, ou Foxo de Raposo ou Pincho de Raposo ou así. É porque había moitos raposos no monte e facían como batidas para acabar con eles, non?
pero non é unha cousa que na miña zona houvese moito. Claro, preguntabacho por se fora transmisión oral, porque me dicir, mira que importante transmisión tamén é. Oral sí que o é, porque, claro, eu na miña zona non había ovellas, non había pastores de ovellas de pastoreo de monte. Tiñalas na túa leira, na túa horta, e recollíalas no albollo. Interesante. Dinos por aquí, teño unha, moi exótico todo, goiabeira. Madre mía. Vouche traducir. Sí, tradúceme, Iago, porque eu non son de Galicia nestes momentos. Eres de ultramar, xa. Eu son máis do sur. Teño un guayabo, non? Plantado dende fai 3 anos. Canto tardan en dar froito? Cal é a época para podalo? Tamén nos confirma que do morrazo para que poidas contestar con máis concisión. Con máis tal. Bueno, para empezar hai que dicir que todo tipo de guayabos non son daqui deste clima. Deste clima, son como máis tropicales, non? Calquera tipo de guayaba. Eu penso que o que comprou ela tuvo que ser enxertado, que non é de cuña, porque senón tardaría, pois, ao mellor 10 ou 12 anos. Pero estou segura que un ano máis ou 2 se lle está dando, fijo. Pero que teña cuidado ca poda, porque, bueno, temos aquí unha guayaba xa integrada en Galicia, que é das primeiras guayabas que chegou a Galicia, que ten moitísima xente, que é a freixoa. A freixoa, conocédela, non? Non, a palabra freixoa sí, pero non... Freixoa é unha fruta que temos aquí en Galicia. Ten un sabor moi peculiar, ou che gusta ou che horroriza, non hai término medio, como a porteanteño. Ten un sabor moi peculiar, é moi peculiar. A que sabe? A que parecido a que? Dios mío, dime tía que sabe un plátano. Pois é difícil. Mango, mellor mango, plátano, teñen aí un... Bueno, pois a ver, a freixoa, mira, ten un sabor entre un pouco a limón, a pera verde, e despois sabe tamén moito a colonia. Hai a moita xente que o sabor lle recorda a unha colonia, pero, bueno, pásame a min cas ginebras tamén, a min cheirame a masaje dese que... A Barondandia, todas. Ainda que sea a máis cara do mundo mundial, a min cheirame todas a Barondandia. Entonces, a guayaba, o sea, a guayaba que che digo, a freixoa, tamén ten un olor así, é un sabor como a min sabe a flores, a min sabe a néctar de flores, pero ese sabor que eu aprecio como flores, moita xente califico como unha colonia e non a soporta. Entón, cuidado con eso de podala, cando se poda, mellor nunca en la never. Por qué? Porque a guayaba dá as súas frutas xusto nas puntiñas e as ramas máis vellas van quedando como inservibles. Paselle un pouco como a silveira. A silveira onde botas amoras? Nas puntas, sempre. Por grande que sexa a silveira, nunca verás as amoras no cacho que ten, ao mellor 4 ou 5 anos xa, que se ta... Non. Entón, isto paselle un pouco mismo. Se a podas ten que ser moi pouquiño, unha rama si e unha rama non, porque se queres cortala porque se che fai moi grande, quitas as puntas e quedas sin froito polo menos 2 ou 3 anos. Entón, as guayabas mellor non podalas. Quitarlle, por exemplo, se ten algunha rama vella ou que se atravesa moito ou que che sale para un camiño, sí, pero podar por podar, como se poda un masanceiro ou como se poda un peral, non se pode. Para comer moita fruta. Por aquí dignos, informándome no seu momento sobre o vermicompost, lin que as miñocas autorregulaban a súa reproducción e mesmo o seu tamaño dependendo do espazo e da alimentación. Tamén que sería necesario inocular un novo núcleo de miñocas cada certo tempo para renovar a xenética. Coa túa experiencia, Nuska, que opinas ao respecto? Sobre todo, dixo o último que comentaba este ointe. Mira, o das miñocas, o sea, dicir eso das miñocas que estabilizan o número de individuos según a alimentación e o sitio no que están, iso fai no calquera animal do mundo animal e calquera vegetal do mundo vegetal. Quero dicir, é extrapolable a calquera ser vivo, porque todos nos adaptamos ao sitio que temos e si temos comida, se non escapamos dali. Quen vive no desierto? 4 personas. Non viven o mesmo que un sitio. Quero dicir, as miñocas non van a deixar de facer, de ter descendencia porque o sitio se lle faga pequeno. Se non teñen moito espacio ou se non teñen moita comida, o que van a facer é salir da vermicomposteira e buscarse a vida polo resto da horta onde haba de comer, ali se quedan e ali proliferan. O de inocular, ou como non outra especie, senón de outra persona, non? Para que a tal...
non o vexo necesario. Por que? Porque non estamos buscando unha raza pura que cando mezclas un irmán con un irmán con un irmán, pois degeneran e tal. Non estamos buscando unha pureza de unha miñoca, estamos buscando ter miñocas para que coman e cajen nun sitio e poder coller ese humus, o sea, a súa caca, para usar para a nosa horta. Entón, a nós danos igual que a genética, que non sexa a espléndida, a mellor, non? Entón, eu non o vexo para nada necesario inocular unha nova clase ou eso de outra persona que che dea para mezclalas. Porque como siguen sendo prolíferas, pois é o que buscamos, que haga moitas e que teñan unha vida activa, tanto de comer e cagar como de vida sexual tamén, porque é o que queremos. Por aquí dinos María desde Sanxenxo: gustaríame rodear o perímetro da leira con flores, pero pola posición nun lado dá o sol pola mañá e noutro pola tarde, xa que a propia casa faille sombra. Que tipo de flores podería plantar sabendo que teñen poucas horas de sol? Mi madriña, hai como 50 millones. Con ir ao sitio, eu, bueno, recomendo ya ver, podíalle dicir azaleas, begonias, margaritas, hortensias, alegrías, hai alegrías de interior e de exterior, e as alegrías teñen flor casi todo o ano, jazmíns, ou pendientes de la reina, que se dan tamén en semisombra ou en sombra total, aínda que tamén se dan en sol. Os fieitos, hai helechos bonitísimos para poñer en sombra. Bueno, non sei, o lirio blanco tamén, que é moi bonito e dá moi boa. E sobre todo suculentas que non sexan de sol directo, que hai moitas suculentas que tamén valen para este problema que ten. Pero eu recomendolle que vaya ao viveiro onde vai a ir a compralas e que realmente lle diga, en vez de levarlle unha lista de todo o que eu lle recomendín, que lle pregunte, mira, flores de semisombra, porque non teño, o sea, que escape das flores ou das plantas que necesiten luz directa, as outras valenlle todas, o sea, pode facer unha maravilla de xardín. Máis cuestións. Onde coloco un invernadoiro pequeno para as sementes? Sol, semisombra, sombra? Invernadoiro, se é solo para sementes, me imagino que será como un sitio máis pequechiño solo para que... Sí, pequeniño. Millor que lle dé o sol. Calquera semente que queiramos germinar e facer unha plantiña dela, o único que necesita é unha boa temperatura, o sea, máis de 15 grados ben, 20 estaría genial, e un pouco de humedad, sin sobrepasarnos en nada desto, o sea, non chegar nunca aos extremos, e un pouco de agua, que non necesitan casi nin un sustrato bo, nin fertilizantes, nin nada. Entón, eu, si pode poñelos ao sol, pero, ollo, tapados con un plástico ou con unha manta térmica para evitar que o sol, por exemplo, evapore a agua e que queden en ningún momento secas, porque iso si, unha plantiña cando está nascendo, temos que pensar que se é de 1 centímetro, apenas ten medio centímetro de raíz. Se esa raíz carece de agua durante unhas horas e sufre sequía, igual a planta xa morre. Entón, mellor tapadinha con un plástico, ao sol, e que estea a terra húmeda. Ainda quedan cuestións por aí, Iago? Sí. Pois veña, como temos ainda 4 minutiños, aproveitamos o Que tempo. tanto tempo tivemos hoxe, que guai! Tivemos tempo extra. Este ano comecei cunha nova experiencia, a agricultura, que creo que é unha cosa que está moi de moda agora, non? Agricultura hidropónica, pero neste caso caseira. Que consellos me podes dar, Nusa? Vamos a ver, iso ten pros, contras, non? É que moitas veces vexo vídeos disto porque está moi de moda, non? E sempre me preguntei, que pensará Nusa disto? Non, para min non é. O sea, tendo terras, plantas... Non é por nada, o que pasa é que parece que é moi fácil, parece que é moito máis doado plantar en agua, a través da hidroponía, que en terra, e non é así. Porque ti tens que controlar, tens que saber moitísimo máis. Aparte de saber todo o que sabes, todo o que tens que saber para plantar en terra, porque tens que saber cando, en que momento, cando planto, cando semillo, a lechuga esta ou esta zanahoria ou este tipo, que planto a hora de repolos. Aparte de saber todo eso, tens que saber tamén de hidroponía, o sea, que supón que tens que aprender. Tens que controlar moito o pH da agua, porque pode variar moitísimo. Tens que controlar moito o tipo de fertilizante que lle botas a agua. Non é o mismo, na terra queda como
máis expandido, máis disuelto, pero ti si pos unha planta en un cacharro con agua, sea do tamaño que sea, tens que ser unha persona moi experta para controlar aí en que momento teño que botar, que fertilizante, que lle fai falta. O sea, é máis a temperatura. O sea, que a temperatura da agua, a temperatura ambiente, é complicado, quero dicir, si dá choio. Aquí, en Galicia, están levando un proxecto experimental de hidroponía a nivel mundial producindo lúpulo, está detrás Hijos de Rivera, como non, o lúpulo é un componente especial da cerveza, e están o levando en Chantada, que falaba disso outro día, da feira do viño ou algo así. Pois ali teñen un sitio tremendamente grande, non sei, son 1000 metros cuadrados, de producir lúpulo por hidroponía. O sea que, pero bueno, ali teñen xente que controla moitísimo. Eu da hidroponía na casa non o vexo. Mellor en masitiñas, pero bueno, está ben. Está ben, cada un, non? Que, danos tempo? Danos un minuto e medio, veña, sí. Vamos a arriscar. Acelerado. Dinos por aquí, que necesita esta suculenta? Está leñosa e seca, notase triste, xa non sei, trasplantar con máis area, pódoa, axuda. Achegoche aquí as fotiños. Está, o sea, tuvo algunha enfermedad, está bella, está terrible. Eu arrancaría de cuajo, lavaríalle as raíces, sí, arrancala, lavarlle as raíces e cortala en cachiños diminutos porque lle van a prender ben, porque é un tipo de corona que colga para baixo, poñela en sombra, o sea, non lle pode dar nunca a luz directa, e faría 1000 plantas en un sustrato novo, completamente, bueno, non sei se ao mellor ten algún hongo, pero penso que non. Aparentemente na foto non se ve, pero eu faría filliños de todas elas e darlle unha nova vida. Unha nova vida á planta. Pois mira, esa é a solución que propón Nuska Chousa, que volverá de hoxe en 7 días, por lo tanto... A dar novas solucións. Aí está, máis preguntas, queremos consultas unha tras outra nese número de WhatsApp que vos vai recordar agora, Iago. 627-751-962. Imos lembrar novamente o número, por se alguén non lle deu tempo a coller o bolígrafo... E todas esas cousillas. 627-751-962. Estupendo, pois a partir de agora, veña, mandade notas de voz ou mandade texto preguntándolle o que queirades a Nuska Chousa, que volverá o vindeiro xoves a este tempo de consulta e de divulgación. Moitas grazas, Nuska. Moitísimas gracias a vos. Hasta a semana que ven e un bico. Son as 5.